Ola, benvidos. Vale, este vai ser un vídeo no que vos vou presentar en dúas partes, vai ter dous vídeos. Unha introducción ao pensamento marxista. O título podría ser Ideoloxía e alienación. Estes dous conceptos son a base dos comentarios de texto que tedes que facer para poder preparar a Sabao nos textos 4 que vos poden entrar en Galicia este curso. Vale, entón vamos primeiro a ver unha introducción, máis ou menos centrando no século XIX e o que é a Revolución Industrial. Despois vamos a falar un pouco da biografía e da bibliografía, ou dos libros de Marx e Engels. Logo veremos un pouquiño os componentes da filosofía previa á filosofía marxista na que Marx se nutre, especialmente a hegeliana e o idealismo, que son a base da filosofía marxista. E este será o primeiro vídeo, que sería como a introducción. Nun segundo vídeo nos centraremos máis no materialismo histórico no concepto de alienación e plusvalía e relacionaremos a filosofía de Marx co que é o resto dos marxismos posteriores, que serían, bueno, si queremos os marxismos reais, que serían as revolucións que levaron a distintos países no planeta a intentar, ou decir que intentaban aplicar a filosofía de Marx na realidade, e logo unha filosofía que é a filosofía crítica coa filosofía marxista e cos marxismos reais que se chama a Escola de Frankfurt, que sae do século XX. Vale, pois entón empezamos coa introducción. Espero que vos sea útil este vídeo, vale? Bueno, a filosofía de Marx non se pode entender se non é no contexto da revolución industrial e a difusión desta revolución por todo o mundo a través do que podemos chamar o que vai asociado ao colonialismo europeo. Un primeiro elemento que temos que ter en conta para entender o que é a revolución industrial ten que ver coa demografía, que vai asociada a outros asuntos, como veredes. Vale, no que se chama unha demografía antiga, a pirámide que tedes aquí está asociada ao mundo agrícola, gandeiro e rural, no que hai moitos nacementos, pero tamén moitas mortes, moi pouca xente chega a adulta, con unha esperanza de vida bastante curta. O que sucede no século XIX é que hai unha explosión demográfica e cambiamos a unha pirámide poboacional xa moderna no que hai moita xente vivindo en idade adulta moito máis tempo e ademais a media de idade é moitísimo maior. Chegamos máis ata os 60, 70, 80 anos de idade. Isto se debe a que, bueno, cambian as condicións de higiene, as melloras na sanidade, pero tamén que nos cambios do rural ao urbano que acontecen coa revolución industrial, pois se instauran sistemas de alcantarillado, as augas fecais e as augas de beber se separan nas cidades. Isto va a permitir que haya un boom de poboación. A revolución industrial non se pode entender sin eso. As grandes masas de proletarios que se acumulan nas cidades non se poden entender sin este cambio dunha demografía antigua o que chamamos unha demografía moderna. Pero o segundo gran elemento do que significou a revolución industrial é a propia máquina de vapor que foi inventada por un escocés recuperando datos de cousas que se viñan da ciencia anterior gracias ás academias que se instauraron en todas as cidades europeas e se pudo difundir ese coñecemento de forma máis rápida. Inventaron que a máquina de vapor supón que unha caldeira co vapor de auga mediante un pistón e un cilindro logra transformar o movimento a través do cilindro e o pistón en un movimento nunha rueda. Isto vai servir principalmente para tres cousas: as manufacturas do textil, que van a cambiar a forma de producción, que va a ser moitísimo máis rápida, van a producir moitísimo máis para moitísima máis xente que vivían nas cidades e moita máis cantidad de xente traballando, que serían as bolsas co cambio da demografía, pero tamén vai supoñer que se inventen medios de transporte que van a transmitir van a permitir os movimentos de xente por toda Europa moitísimo máis rápidos, pero tamén os movimentos de mercadorías. A locomotora e logo a máquina de vapor. A revolución industrial ten como segundo pilar, o elemento esencial, este cambio que vai asociado á máquina de vapor. E hai un terceiro elemento, que é unha revolución política que xa estivemos vendo en Historia da Filosofía,
que sería o paso das monarquías absolutas ás monarquías parlamentarias, a construcción dos sistemas políticos e as súas justificacións que sabemos en John Locke no liberalismo burgués, no liberalismo político. Basicamente a idea é que a burguesía que dende a Idade Media foi acumulando máis capital vai ser a clase que vai ser a que construa ou permita a revolución industrial, porque o capital acumulado, deixando atrás o sistema feudal con estamentos, a burguesía vai permitir que sea a que construa as fábricas e contrate a todos os proletarios que van acumulándose nas grandes cidades. O século XIX, coas condicións de traballo moi precarias que Marx describe, é o século da revolución industrial, con estes tres elementos que acabamos de sinalar. Un cambio demográfico, co paso do rural ao urbano, despois unha revolución política que vai a supoñer o cambio das monarquías absolutas ao liberalismo burgués, que vai a denominar propiamente Marx, e o terceiro elemento que estivemos vendo estaría relacionado con a máquina de vaporio que é o corazón da revolución industrial. Vale, con isto tendríamos máis ou menos os rasgos básicos que definen o contexto histórico no que a filosofía marxista propia dos movementos obreiros, relacionados cos movementos obreiros da Revolución Industrial, ten lugar. Vamos agora a centrarnos un pouco no que é a biografía do propio Marx. Vale. Karl Marx nace nunha rexión de Prusia, en Renania, o que hoxe en día sería o territorio que coñecemos como Alemania, nunha cidade que se chama Treveris, en 1818. Pertencía a unha familia de rabinos, por tanto, de origen xudeo, pero conversos á religión luterana. Vale, Marx, de xoven, estudia en Bonn, en Jena e en Berlín, nos ambientes do que vamos a ver que é o corazón, o típico propio da filosofía post-kantiana, o que será o hegelianismo, o idealismo absoluto de Hegel, que vamos a estudiar en un momento, vos a explicar ahora en un momento. Se casa con unha mujer da aristocracia, Jenny, coa que vai a vivir toda a súa vida e vai a ter 5 fillos, dos que só 3 sobreviven á propia morte de Marx e a súa dona. Van a ter ao longo de toda a súa vida moitísimos problemas económicos. Marx traballou principalmente como corresponsal de periódicos, pero sobre todo escribindo en revistas e dirixindo como editor de revistas dos movementos obreiros. Por culpa deso e por a represión que o propio sociedade burguesa, na terminoloxía marxista, fai contra todo intento de cambiar as cousas, Marx vai ser expulsado en varias ocasións do territorio alemán, logo vai a ir ao que se chamaría Bélxica e tamén ven en Francia, para terminar acabando de vivir en Londres, onde vai acabar a súa vida. En todo este proceso, Marx entra en relación directa co que son os movementos obreiros de toda Europa, e na Liga dos Sustos, na Liga dos Comunistas, van a pedirlle que escriba unha obra cumbre que vamos a ver agora, que é o Manifesto Comunista, onde expresa o que o movemento obreiro quere facer e como se diferencia de outros tipos de pensamento máis utópicos, máis filosóficos. Bueno, Marx acaba vivindo en Londres, onde vai a escribir a súa obra cumbre, encerrado na biblioteca do Museo Británico, que é o Capital. En 1871 morre a súa dona e en 1873 Marx morre en Londres tras un montón de problemas, con un montón de problemas físicos, con un montón de doenzas. Cando morre, deixa sin terminar o que é a súa obra fundamental, onde escribe a economía do capitalismo, que é o Capital, e o seu amigo e colaborador e que lle axudou toda a súa vida económicamente, Engels, terminará e escribirá os 2 últimos volúmenes da súa obra. E relacionado coa súa bibliografía, Marx escribiu un montón de artigos nestas revistas de Renania, Gaceta Renana, por exemplo, e moitos outros libros, pero vou a citarvos ou falarvos só de 5. Son importantes para entender o tema central da nosa explicación. Por un lado estaría en primeiro lugar o que se consideran unha obra de xuventude, que son os manuscritos de Economía e Filosofía, publicados en 1844, que se recuperaron casi no século XX, cando se volveron a editar, se fixeron máis
os estudiosos os miraron máis. Nestes textos Marx salda contas, digamos, ou empeza a saldar contas coa filosofía hegeliana e da época na que el se criou. E empeza a interesarse por temas de descripción de como funciona o sistema capitalista. A segunda obra que quería citarvos da ideoloxía alemana de 1845, que se publica en colaboración con Engels, donde Marx, de novo, no que son as 11 tesis contra Feuerbach, a 11ª é unha moi famosa, os filósofos se dedicaron por agora a estudiar ou interpretar o mundo, pero o que temos que facer é transformalo. Neste libro que Marx máis ou menos fai é saldar contas con toda a filosofía alemana e por empezar a propoñer, empezar a despuntar claramente cal vai ser o seu pensamento máis maduro. E finalmente, así como obras máis dunha primeira fase, estaría o Manifesto Comunista, que a Liga de Comunistas, a Liga dos Sustos, lle pide escribir e que se publica con Engels en 1948. Proletarios do mundo, unídevos. É unha defensa de que o proletariado ten que estar unido en todo o planeta porque non ten nada que perder, solamente as súas cadeas. E despois hai dúas obras son máis de madurez que marcarían o que é o análisis marxista de como funciona o sistema capitalista. Por un lado estaría en 1859 a crítica da economía política e despois agora a cumbre de Marx, que como vos decía deixou inacabada pero que terminou os 2 últimos volumes Engels, que sería o Capital. Nestas dúas obras Marx explica como os economistas tradicionais se dedicaron a justificar o que era o capitalismo e non realmente a explicar como funcionaba. Vale, e agora o seguinte que nos interesa mirar é entender máis ou menos as fontes da filosofía da época na que Marx escribiu, nas que el se nutre. Básicamente, aunque hai moitas máis, isto é unha simplificación, estarían tres. Sería a filosofía na que se forma Marx, que sería, digamos, a post-hegeliana, a post-kantiana, ahora falamos un pouco dela. Despois o socialismo utópico francés prioritariamente, e o que serían os clásicos da economía como ciencia, os fundadores do que se chama o liberalismo económico. Vamos a empezar primeiro coa filosofía post-hegeliana. Vale, despois da crítica da razón pura, despois de Kant, en Alemania quedou como un resquemor entre as facultades, que vai estar representado a súa resposta no romanticismo e no que se chama idealismo alemán. Basicamente, simplificando tamén moito, veñen a decir que eso de que o noúmeno, é dicir, a realidade en sí mesma non se pode coñecer, non podía ser, que non podía ser unha verdade moi aceptable. Entón, Hegel, Fichte e Schelling, pero especialmente Hegel, van a defender que a idea, a capacidade racional humana é a que basicamente é o corazón do mundo, e o mundo é explicable só exclusivamente dende a propia idea. Hai dous elementos que van a fundamentar a base da filosofía marxista que proveñen de Hegel. Marx di de Hegel que o que hai que facer con ele é darlle a volta e ponerlle os pés na terra. Pero a filosofía marxista non se pode entender sin elementos da filosofía hegeliana. Hai dous que serían, por un lado, a triada hegeliana. Hegel di que a realidade é dialéctica, este concepto de dialéctica é esencial. Dialéctica quer dicir que está sempre en proceso, en movimento, un pouco como aquilo que decía Heráclito, pero Hegel ven a decir que ese movimento sempre se produce pola loita entre contrarios. Hai algo, unha tesis de algo, que se enfrenta a unha cousa que é o seu contrario, a súa antítesis. E Hegel entende que nesa loita entre tesis e antítesis, entre un elemento blanco e un elemento negro, sempre surde alguna síntesis que de alguna maneira supera pero integra os elementos que compoñen. A praxis, a dialéctica, o cambio, a acción, é a que produce ao longo do tempo os cambios, de tal xeito que o que antes era positivo e era negativo se ha integrado nun elemento novo. Se o blanco e o negro pelean, saldrá o gris, que dará lugar a outro proceso máis. A dialéctica, o movimento esencial na filosofía hegeliana e vai ser no materialismo histórico de Marx. E un segundo elemento moi importante da filosofía hegeliana que Marx retoma e recolle está recollido da obra fundamental de Hegel que se chama Fenomenología do Espírito e o que Hegel chamou a dialéctica entre o amo e o esclavo. Hegel describe como para que podamos entender o movimento da realidade, o movimento do mundo, a historia, temos que entender que cando ao longo da historia o amo e o esclavo están enfrentados entre sí, aparentemente o amo le vas de ganar, pero resulta que o esclavo, que
que o que ten as relacións coa Terra, vai ser o que vai levar as de ganar de algún xeito na filosofía hegeliana. O que Hegel describe na fenomenoloxía é como hai unha interacción, un contacto directo entre homo e esclavo que dan lugar a cousas novas. Isto Marx o interpreta dentro dun grupo que veu a chamarse a esquerda hegeliana por oposición á dereita, que interpretaba dun xeito máis conservador a nivel político o pensamento hegeliano, e que vai ser a resposta, a maneira de entender, de poñerlle os pés na terra a filosofía hegeliana. E, bueno, Hegel é moito máis complexo do que aquí o podemos entrar a explicar, pero con isto creo que teredes o necesario para poder entender os elementos esenciais da filosofía marxista. Un segundo lugar donde toda a filosofía marxista bebe e se alimenta sería o socialismo utópico francés. Se ledes o manifesto comunista, veredes que hai unha parte do libro dedicada a saldar contas con o que se chama o positivismo, o socialismo utópico francés, representado principalmente, hai moitos máis filósofos, por Saint-Simon e por un dos fundadores tamén do anarquismo, con Proudhon. O que Marx ve neles é que de alguna maneira se enamoran da ciencia e da razón como elemento liberador da sociedade e do ser humano, pero olvidan a situación de clase na que viven a maior parte dos humanos. Por lo tanto, Marx vai criticarlles que pretenden plantear unha revolución, un cambio social, pero non analizan realmente a situación política e económica na que viven e que, por lo tanto, son utópicos, pero non están centrados na realidade. Pero moitos dos conceptos de Marx están inspirados en estos dous filósofos e en todo o que se chama o socialismo utópico francés. Finalmente, hai un tercer elemento que seguramente estudiades os que tedes economía, que son, podemos representar en dous teóricos da economía. Por un lado, Adam Smith e a súa teoría da man invisible que manexaría os mercados, e por outro lado, as teorías sobre a oferta e a demanda de David Ricardo. O que Marx entende non é que non sean certas estas teorías, sino que non chegan. O que vai darse conta a Marx, nos dous libros que vos citaba antes, a Crítica da Economía Política e o Capital, é que o capital, os elementos económicos do capital non están descritos completamente pola ciencia económica, porque o que fan é describir unha realidade que é insusta, unha realidade que oculta elementos na descripción científica, por así decirlo, da ciencia que fan Ricardo ou Adam Smith, ocultan elementos que son esenciales para poder cambiálo. Por lo tanto, a crítica de Marx aos economistas clásicos vai a cuestionar o seu planteamento e vai a dicir que é moi conservador e que ademais non dá conta de toda a realidade económica que existe. Con estes tres elementos, a economía clásica, o socialismo utópico francés e o idealismo alemán, temos o suficiente para entender as bases que van a construir a filosofía fundamental de Marx, que vos explicarei no segundo vídeo, que nos centraremos no materialismo histórico e nos conceptos de alienación e plusvalía. Moitas gracias, espero que vos sea útil. Seguimos co seguinte vídeo.